primeiras horas aquí nas portas da factoría de Citroën, pois o paro é total, non viu a traballar ningún traballador, estamos aquí no piquete e tal, pero bueno, realmente o paro é total, se pode decir que a factoría está parada, estamos esperando que salan os compañeros do turno de tarde a ver si salen todos ou queda algún dentro a doblar turno, pero en principio o que é o turno de tarde e noite, non, o digo, o turno de noite non está entrando, non entrou nadie, e bueno, estamos aquí esperando que salan os que están dentro. Bueno, nesta fábrica sempre foi especial, entonces sempre hai xente, ou ben que se queda ou ben que se incorpora antes da súa hora, non? O sea, o da noite, pois igual entrarán a 6 segundos e o da tarde, pois quedarán os un tanto, si é probable que haga, que faga algún tipo de producción, pero bueno, creo que a participación vai ser moi, moi importante, non? De feito, está aquí o piquete xa, por menos, xa é significativo, non? Porque a hora normal de incorporarse non está entrando nada, sempre hai unha anécdota de un individuo, pero falamos dun número de 900 personas que tiñan que entrar e no, entraron algúns pues, a 6 da tarde ou 7 e probablemente algúns que están a quenda de tarde pues, quedarán algúnas horas, pero que a entrada normal non hai.